historia e ao redor do mundo, os seres humanos eriximos diferentes imaxes e xestos para representar a paz. Estes símbolos mostran o valor que ten a paz para nós que teñen diferentes historias e orixes, que merece a pena coñecer, e así o fixemos. Como quieras. Os nenos e nenas de infantil traballamos a pomba da paz. Aparece na Biblia e representa a paz e reconciliación é unha imaxe moi reconhecida debido a uns debuxos que ¿Qué hago? Contase que durante a primeira
fueron montes, no cobras ni minas, sino que fueron los campos de batalla. Por lo que esta flor fue adoptada como de todos los caídos en la guerra. Más de antes, lo movense como símbolo de pacifismo y no violencia que contra los desastres de la guerra. Con el cuarto decoramos los lobos de paz. Este lobo fue creado en 1958 por Gerald Horton, un diseñador gráfico inglés, para una campaña en apoyo del desarmamento nuclear. Este símbolo hizo mundialmente conocido en los años 60 a través del movimiento hippie. Las líneas dentro del círculo representan las letras D, E, N. Desarmamento nuclear. No alfabeto semáforo, que é o que se utilizan os brazos e bandeiras para enviar mensaxes visuais a longa distancia. Nos, os de quinto, representamos as nosas mans e queremos que representen a todos os nenos do mundo. As mans estendidas mostrando a palma son un xesto de paz e de rexeitamento á violencia, en particular o terrorismo. Están abertas estendidas cara á fronte. É un xesto de autoafirmación, de conciliación e que comunica que a persoa non oculta nada. Ao contrario, que un puño que pode pegar e esconder. Os maiores do cole somos uns expertos en origami xaponés e creamos estas estupendas grúas. A lenda conta que quen logre unir 1000 grúas de papel con fíos verá cumprido un desexo. Fixéronse populares como símbolo de paz tras a Segunda Guerra Mundial pola historia de Sadako Sasaki, unha nena xaponesa que enfermou de leucemia tras a bomba atómica de Hiroshima e a que a súa familia e amigos axudaron a encantar máis de 1000 grúas durante a súa estancia no hospital. Non sei, pero non nos vemos. Quedamos entre todos este arco tan bello e creemos que tiene un símbolo de paz. En 1961, o activista italiano Aldo Cattini puso unha bandera do arco tan bello. Tamén marcha por a paz e o símbolo fíxose popular. Nos, neste momento, queremos deixar o noso gran de a guerra para que se a violencia.